investigación con las variedades de vid de Rías Baixas empezó con el albariño, con un estudio sobre el comportamiento en campo del albariño multiplicado mediante cultivo in vitro. Para nuestra sorpresa, comprobamos que el albariño no estaba descrito a nivel botánico ni agronómico y menos con análisis de ADN. El hallazgo clave fue en una visita que realicé al Banco Mundial de Variedades de Vid en Francia, y allí pude comprobar que lo que tenían bajo el nombre de albariño no correspondía en absoluto a las plantas de albariño que yo llevaba ya varios años estudiando aquí. Me refiero a ejemplares centenarios de albariño de toda Galicia. En ese momento fue cuando dijimos: hay que hacer un estudio muy profundo para demostrar que lo que tenían en aquella colección como albariño no lo era y que era una variedad única y diferente a todas las existentes. Es una variedad autóctona ligada a este territorio. Tenemos una colección enorme y muy importante de variedades, como el caíño blanco, la tinta castañá, la loureira, el ratiño. O proxecto de recuperar a variedade de uva ratiño foi casi unha locura e foi casi unha sorte, non? Un día, asistindo a unha charla da doutora Martínez, falou de variedades que estaban casi desaparecidas no Salnés e falou do ratiño. Eu pregunteille por esa variedade, sonreume e díxome: "Sí, o ratiño é a que tendes en Barro". E entonces a min abriúseme, buah, dixen, temos unha variedade única no mundo, pero é moi, moi minoritaria. A nosa variedade estrela era o caíño fai anos. Era unha variedade que estaba casi desaparecendo e cando presentamos a primeira añada de caíño, gustounos moito ver a cara dos viticultores maiores que te miraban como dicindo: fixéstelo, puxestes o caíño realmente donde debería estar. Máis alá da bibliografía que se poida consultar, sí que hai o coñecemento persoal que se vai transmitindo de xeración en xeración e en base a eso se siguen traballando as viñas, se sigue, sobre todo, non atendendo solo á viña, sino tamén ao seu entorno, non? Eu creo que é a clave do método tradicional de produción, a conservación de solos, o manexo cultural do viñedo, que van a favorecer moito máis esa resiliencia da viña ante novas situacións. Viños que son moi aromáticos, con moita capacidade de garda, moi bo envellecemento, con ese matiz de esas acideces que son moi características da nosa zona e que son moi valorados, non, a nivel mundial. Un factor importante, quizás dos que máis inflúen nos nosos viños, é a presencia do océano Atlántico, non? A denominación de orixen sí que ten moita diversidade de zonas, de parcelas, temos moitas orientacións diferentes, temos diferentes cursos de ríos que nos marcan diferencias entre unhas zonas e outras, diferentes altitudes que tamén nos van a aportar matices nas diferentes elaboracións. Rías Baixas eu creo que tiene unos caracteres muy diferenciales que lo diferencian del mundo vitivinícola en general. El clima, que nuestras tierras de origen granítico, terrenos arenosos, ligeramente ácidos, y este clima atlántico, de temperaturas suaves, no cabe duda que estas variedades autóctonas les perfilan en vinos muy, muy fragantes, intensos, sutiles. Se practica y se traslada una viticultura tradicional, artesanal incluso, y también una viticultura de precisión, con las últimas tecnologías, con sensorización en viñedos, etcétera. El minifundio quizás en la de Rías Baixas tamén lo es todo, porque así ha crecido, nacido la de Rías Baixas. Estas variedades más vigorosas pues tienen pámpanos, unos desarrollos vegetativos elevados, y entonces la parra permite pues expresarse muy bien a la variedad, le da expansión. El emparrado sigue siendo un sistema de conducción vigente con futuro porque, de hecho, permite obtener unos buenos rendimientos de cosecha y de calidad de la uva. Me siento un poco como la madre científica del albariño porque la he visto nacer, crecer, desarrollarse, dar lugar a la aparición de vinos maravillosos. Todas as variedades acogidas a la de Rías Baixas son tradicionales ou autóctonas. Es un hecho moi, moi importante, ha sido un éxito desde el principio, continúa en esta misma senda. Traballar na de Rías Baixas é unha sorte, ter un paraguas como Rías Baixas váleche para ir por o mundo protexido. Protexido e, sobre todo, tes un nome que te antecede. Que é garantía de calidade e garantía de orixen. Agora mesmo xa se están a producir albariños en diferentes partes do mundo e iso quere dicir que de algún xeito se estiveron facendo as cousas ben, non? Debemos seguir nesa mesma senda e sobre todo ter claro que somos orixe, pero tamén somos tradición e somos futuro.